A idea surxiu de inspirarnos na forma que ten o propio respiradeiro, que é unha forma de cogumelo, de seta. Neste caso fixemos unha manita buscaria, porque é a máis vistosa, e aproveitamos todo o que tiña, desde as fendas, os desconchos que tiña, nos guiamos pola súa propia forma. E así nos quedou toda esa parte de arriba, a parte de abaixo, fixemos as láminas tamén, e logo na parte de abaixo fixemos o que é unha alegoría ao Samaín. Todo arredor do tronco fixemos un círculo de setas que na mitoloxía, nas lendas, está relacionado coas meigas. Chámanselle corros de bruxas ou corros de hadas. Entón fixémolas todo arredor.